Ben se sabe que a gran comarca de Nave de Suarna está condenada desde fai máis de 40 anos. A amenaza era o Gran Suarna. Anegáronse todas as terras e a vila se isto se cumpre. Volve agora de Madrid o alcalde desta bisbarra, alcalde que foi xa desde o 31 hasta o 36, e que el que comezou incluso a carretera Navia-Navia e outros proxectos que quedaron logo aí atancados no trollo dos anos e anos. Ven de Madrid e queremos preguntarlle a don Julio Ricardo González Fernández que é o que foi tratar e que é a resposta que trae. Bueno, Sí. nosotros fomos a Madrid porque consideramos que era de absoluta necesidade que o povo de Navia tuvera unha conciencia clara, unha información clara de como se encontra este problema que nos ten desde hai, como acaba de dicir o señor Touzón, máis de 40 anos sometidos a un calvario que non podemos salir del e queremos e exiximos salir del dunha vez para sempre. Con este fin solicitouse unha audiencia por mediación do parlamentario ao Parlamento de Galicia, Antonio Gato Soengas. Solicitouse unha audiencia do Ministerio de Obras Públicas e ali acudimos o día 25 a 1 da tarde e fomos recibidos polo director general. Ali expuxemos con toda a claridade a situación que nos vemos e que consideramos, repito, que este problema hai que resolvelo dunha vez para sempre. E como temos unhas referencias, unhos rumores, prácticamente rumores, de que esas empresas pretenden non solamente seguir con Valse de abaixo, sino facer outro máis arriba da vila, o que constituía, o que sería para nosotros, como se dixéramos, acabar de asesinarnos. Porque, aparte de estar sufrindo este martirio durante tantos anos, sin que a vila pudera crecer, desarrollarse, sin poder naide facer ninguna actividade, nin siquiera edificar, cuando ahora que chegou por fin a libertad e a democracia ao noso país, é que recobramos ánimos para tratar de alcanzar as cotas que tiñamos que ter alcanzadas hai moitos anos, tratar de que o pueblo ahora pudera conseguir do Estado e dos organismos as axudas necesarias para desarrollar obras de todo índole, os particulares facer obras, en fin, que esta zona recobrase todo o que perdeu durante tantos anos. Eu creo que agora é obligado que o poder público nos atenda e nos ampare. Isto foi o que fomos pedir a Madrid. Que resposta lle diron? Entonces, a Dirección General dícenos que de momento de levar a cabo o Gran Suarna tal como está, de momento nada hai. É que do embalse que se pretende construir arriba, que eles oficialmente nada saben. O seña que hai unha cousa que xa queda clara, que para augas arriba da vila de Nave de Suarna non haberá embalse. Nosotros traemos a promesa siguiente: embalse arriba da vila de ninguna forma se construirá. Arriba da vila de ninguna forma se construirá. E abaixo da vila, se efectivamente o Partido Socialista no seu programa ten de que non se levarán adelante ninguna central nuclear, é dicir, que quedan congeladas todas as centrales nucleares, claro, tamén é certo que se comprometeu a aproveitar todos os demais recursos enerxéticos para que genere energía. Entón, claro, isto quere dicir que non se poden comprometer a descartar totalmente o embalse de abaixo. Ahora ben, do Gran Suarna, nada. O Partido Socialista comprometeuse con nosotros, mejor dixo, o director general comprometeuse con nosotros a que embalse arriba da vila, nada. De acordo. Abaixo da vila, si se leva adelante, ha de ser dunha forma que de ningún modo perturbe a vida da vila, de ningún modo se acercará á vila.
É dicir, que quedaría kilómetros abaixo dunha forma que de ningún modo lle causase daños á vila, nin materiales, nin comerciales, nin sociales. É verdade. Agora, señor alcalde, eu vou preguntar por unha cousa moi ben querida por vostede, que é a carretera Navia-Navia. Tamén quedaría afectada ou non? Ese tema é un tema que, como usted ben sabe, ten pros de Navia unhas dimensiones que non se poden calibrar. Porque